O Concello de Ribeira vai recibir 5 millóns de euros do Plan de Desenrolo Urbano Sostible e Integrado EDUSI, financiado a través dos fondos europeos FEDER de Crecemento Sostible, unha inxección que vai permitir desenrolar importantes obras na cidade centenaria. Uns fondos aos que hai que engadir algo máis de 1 millón de euros que sairá das arcas municipais e van posibilitar o desenrolo de varios proxectos nesta cidade. O máis destacado é a remodelación da antiga discoteca Esta Curva situada nas Saíñas, á entrada de Palmeira. A intención do Executivo é convertela nun edificio que albergará un auditorio e varias dependencias municipais. A alcaldesa en funcións, Fabiola García, amosou a satisfacción do Executivo ribeirense. Agora xa temos a estrategia e agora o que nos falta é trazar pois as actuacións concretas para o reparto destes fondos. Un gran proxecto, ou por decir así, o macroproxecto destes fondos é a rehabilitación e a construción de esta curva, que como ben sabedes pois está aquí no noso Concello de Ribeira, no linde con Palmeira, pois para convertirlo pois nun gran centro, non solamente como auditorio, senón tamén trasladar ali pois distintas dependencias municipais que agora pois sí que teñen distintas deficiencias e que bueno, pois estamos máis que agradecidos e o que sí que esperamos é pois recibir pronto estes cartos, realizar as actuacións e así pois dotar a Ribeira de moitos servicios que nestes momentos pois carece ou son deficientes. A creación de novos paseos marítimos ou a futura estación de autobuses son algúns dos proxectos que se poden materializar de aquí ao 2020 en Ribeira. A iniciativa EDUSI deixa 83 con 1 millón de euros repartidos en 12 proxectos en varios concellos galegos, con financiación da Unión Europea coordinado polo Ministerio de Facenda e Administracións Públicas do Goberno do Estado. Para a elaboración do proxecto en Ribeira, dende o Concello, contouse coa participación cidadá, os axentes sociais, económicos e políticos.